Benvidos ao segundo concerto deste Galicia Canta. Agardo que despois de escoitar o concerto anterior, que se o perdiches, poderalo volver a escoitar ao final deste concerto co link que vos deixamos na descripción, gocedes da proposta que temos para hoxe, na que poderedes escoitar agrupacións das 4 provincias galegas. Así, comezaremos co sexteto vocal Son de Nós, despois trasladarémonos a Ourense para escoitar o coro Cantantibus. A continuación escoitaremos unha peza ambientada nesta vila de Viveiro, especialmente neste monte de San Roque, e escoitaremos unha versión dos 4 vellos mariñeiros a cargo do coro Gilia Pasnati de Vigo. Tamén viaxaremos a Pontareas para escoitar a Obradoiro Vocal a Vila e, por último, escoitaremos unha peza do compositor asturiano Jesús Gavito a cargo do coro Gaos da Coruña. Espero que vos guste e, por suposto, vémonos a semana que ven. Ola, son Lucas Iglesias, barítono no grupo vocal Son de Nós. Quero enviarvos un saúdo dende Tuiriz, a miña aldea da Ribeira Sacra. Agradecer ao coro Tempus Fugit de Viveiro a oportunidade de ofrecer a nosa música nestas circunstancias tan especiais. A nosa escolla é un tema moi coñecido de Baldomero Iglesias, O Carro, que está amalgamado cun poema do viveirés Emilio Xosé Insua. Sexa a vida labrar segundos na rotina das vísceras. Calmar sedes e fames e desexos en outro calor nen transcendencia. Que non sexa a vida senón erguer ben alto as bandeiras da alegría, o amor, a felicidade, o benestar propio e comunal. Que ande o corazón a intemperie e ben indómito. Lonxe de lembranzas esquivadas sen afán nas vitrinas resesas da memoria. Que este sol, este mar, esta brisa trespasen a cotío e derruben os muros da tristura que nos cercan. Que veña a morte na súa hora e atónita fique. De tanto instante inmortal e feliz, prendido na derradeira faísca dos ollos que nos brille. Ola, meu nome é Meri e veño aquí a falarvos de Cantantibus.
Este é un grupo de recente creación que xurde por a inquedanza artística de 4 dos seus membros, que hoxe forman parte da agrupación e que comparten o amor e a paixón por a música sinfónico coral. En esta ocasión decidimos facer a presentación para este traballo diante dun monumento artístico emblemático para a cidade de Ourense como é As Burgas, como podedes observar, e que foi declarado conxunto histórico-artístico no ano 1975. O poema musicalizado por Javier Busto que vamos a interpretar está basado nunha composición de Manuel Caeiro e que recorda un pouco as cantigas de amor medieval. Nela, o amado fai un canto á lentitude do amor que fai o seu apoxeo na exaltación, onde as almas dos amados, máis aló da súa convivencia física, perdurarán no tempo coa tenrura e cariño que podemos ter cando somos nenos. A música contribúe tamén un continuo fraseo musical sen retrousos que consta dun crescendo que representa o achegamento ao éxtase físico e un descrescendo que leva a máis tenra tranquilidade e cariño propio dun amor que quere perdurar no tempo. Esperemos que disfrutedes tanto con esta peza como nos disfrutamos preparándoa, unha aperta garimosa para todos vos. Ola a todas e todos. E Appassionati non podía deixar pasar a ocasión de participar nesta iniciativa tan fermosa e tan necesaria que é Galicia Canta. Pero antes de descubrir a obra co que queremos contribuir a conmemorar o Día da Patria Galega, imos falarvos un pouquiño do noso coro. E Appassionati naceu alá polo ano 2012, froito da gran paixón polo canto coral que hai nas Rías Baixas, e de feito, case todos os seus membros levamos desde moi novos cantando en diferentes agrupacións. O que buscábamos era ofrecer un repertorio distinto, de calidade, onde o sinal de identidade é unha posta en escena do máis innovador. Gústanos buscar un fío conductor entre as letras e as melodías das diferentes obras e conseguir que o público se mergulle nelas, tanto a través dos matices vocais como dunhas orixinais coreografías que non deixan indiferente a ninguén. Nos últimos anos, a familia Gli Appassionati foi medrando e agora, ademais da formación principal, temos o coro senior e máis a sección infantil e xuvenil, que ven pisando forte. E agora sí, paso a palabra ao meu compañeiro Cándido para que vos descubra a obra que imos escoitar hoxe. É unha honra para nós
presentarvos a interpretación da obra Catro vellos mariñeiros, peza popular composta por José Travieso na que estende o seu sentir pola profesión do mar e a súa relación cos mariñeiros e coa familia, que abraia pola nostalxia do ser querido ausente, e moitas veces ausente eterno. Interpretaremos o arreglo de Javier Fajardo para esta magnífica celebración do 25 de xullo. No local santiagués O Setevelo creouse esta beleza, de morriña pegoñenta, fusionadora de corazóns, transmisora de inquedanzas, mais tamén de quietude. A mariña lucense presente sempre nos cheiros e rezumes. Disfrutade a moito, dende o noso corazón para vós, de un a un, catro vellos mariñeiros.
Son Ruth, son a directora de Obradoiro Vocal a Vila, somos un grupo musical de Ponteareas, unha asociación cultural, e temos varias seccións. A sección mixta é a que vai a interpretar a peza para este vídeo. Somos sobre 35 cantores actualmente, e a maiores temos unha sección juvenil de 60 rapaces e rapazas, e temos unha infantil dirixida por Yanira Rodríguez Mera, que tamén vai entre os 3 e os 8 anos. Eso, a nivel de traballo, somos de Ponteareas e levamos xa bastantes anos cantando, casi 20 anos, que xa son uns pouquiños. A obra que vamos a interpretar hoxe para este proxecto é Chove en Santiago. Ten unha letra de Federico García Lorca e está composta por Javier Busto, un recoñecido compositor, pero sobre todo un amigo, un gran amigo do coro, que nos la dedicou especialmente. Creemos que pode ser unha moi boa elección. Esperamos que desfrutedes con ela. Hola, son Fernando Briones, director do Coro Gaos, e estamos moi contentos de poder participar nesta primeira edición de Galicia Canta, que está a amosar o alto nivel coral que temos en Galicia. Para esta ocasión, quixemos ofrecervos unha peza que se chama Pasaxe Galega, do compositor asturiano Jesús Gavito, o que hai 5 anos encargamoslle a composición desta obra. Baséase en 3 textos de diferentes autorías, Manuel Antonio, Rosalía de Castro e da literatura popular, e contanos a historia das familias dos mariñeiros que agardan soas cando estes van a faenar, os medos de que poden non regresar e a ledicia e a festa do seu regreso. A gravación pertence ao certame de Tolosa, un dos certames máis importantes do mundo, e que só en 2 ocasións tivo participación galega. No ano 96 co coro Camerata ad Libitum, dirixidos por Julio Domínguez, e o ano pasado co Coro Gaos. Así que, sen máis, deixámosvos con Pasaxe Galega de Jesús Gavito e o Coro Gaos. Que a música non pare. Vémonos nos concertos.